Ola, son Javier Pernas Álvarez, son doutor en Enxeñaría Industrial, profesor axudante de doutor e investigador do Grupo Integrado de Enxeñaría no Centro de Investigación de Tecnoloxías Navales Industriales da Universidade da Coruña. Comecei a colaborar co grupo antes de rematar o meu grado a raíz dunha proposta que me fixo o que logo sería o meu director de tese, Diego Crespo, para montar unha liña experimental de aplicación de simuladores e optimizadores de organización industrial mesturando con motores de videoxogos. Despois fun pasando por distintos proxectos, fun aprendendo distintas metodoloxías e inclusive algunha etapa en empresa ou mesmo no estranxeiro polo medio. A miña chegada á investigación pois foi un pouco circunstancial a medida que me fun incorporando a proxectos. Sempre valorei moito a liberdade que che dá a investigación para facerte calquera pregunta e ter o tempo e recursos pois para poder respondela. Por outra banda, bueno, como fillo de profesores, creo que ser capaz de transmitirlle a alguén algo que ti investigaches ou algo que ti aprendiches e que esa persoa sexa capaz de aprendelo tamén e de continualo, pois eu creo que é unha das mellores recompensas que pode haber. Creo moito na transferencia e se é sobre un servizo público e fundamental, pois moito mellor. O GI é o meu grupo de investigación, os meus compañeiros, as miñas compañeiras, algúns deles amigos e tamén un pouco os meus referentes. Eles acolléronme, formáronme e deronme pois a infraestructura e o necesario para desenvolver as miñas liñas de investigación. Eu intento aportar de volta e estar á altura.